Purísima. Sen pecado concebida. Perdóeme, padre, porque pequei. Non che podo perdoar os teus novos pecados porque aínda non cumpriche a penitencia que che puxen. Sinto, padre, pero non podo. Non podo dicir que ese neno é meu. Pero por qué? Que motivo pode haber tan grande para que renuncies ao teu fillo? A miña nai. A tua nai? Teñolle pánico. Non sei o que me faría se sabe o do neno. Comprendo que a tua nai puida levar certa decepción cando saiba. Pero tamén sei que a mellor virtude dunha nai é a comprensión infinita que teñen cos seus fillos. A miña nai non ten comprensión ninguna. Seguro que xa seras. Porque non podes ser tan grave como ti dis. Entendes, Juan? Don Horacio. Por aí, por favor, agora non é o momento. Non ve que estou no medio dunha confesión. Por iso estou aquí. A que está confesando é a miña filla. Vostede non a debe coñecer, porque xa non sei canto tempo hai que non viña a misa. Fina, dillo ao señor cura. Ori, pídolle, por favor, que nos deixe acabar coa confesión, porque isto non ten traza. Claro que lle deixo, faltaría máis. Vostede confese a ben e quítele todos os pecados que ha de ter un lote. E ti contallos todos, oesme? E de paso pregúntalle se o neno é de mamá. Veña, confesa. Comprende agora o que lle quería dicir? Non o comprendo. Por que non ves un poquinho máis tarde por la sacristía e falamos con calma? Se podes vir sen a tua nai, claro.